O río do Conde Vilagarcía lucía esta mañá unha cor alaranxada na que nin os parrulos se atrevían a bañar. A veciñanza reaccionaba con indignación ante a sospeita dunha nova vertedura. A pesar da desagradable sorpresa, a cor cobriza non foi provocada polo derrame de ningunha sustancia, senón por arxila procedente dun edificio da contorna. O material acumulouse durante meses no sistema de bombeo dun bloque situado en Agustín Romero. As tarefas de limpeza do baixo drenan a auga ao río a través do sistema de pluviais e ao mesturarse coa arxila tinguen o con desta cor. Vertido porque nós estamos limpiando as tuberías de salida e están todas cheas de residuos deses do óxido e ao salir todo xunto é o que sale esos vertidos. Estamos limpiando e sale todo como chocolate, óxido totalmente, pero é todo das aguas friáticas do edificio. A empresa asegura que non ten culpa do acontecido, xa que a cor do río está provocada polo estancamento da auga nunha zona de abundante arxila. Para min considero que é unha cousa que está producida no subsuelo do terreno e non temos culpa ningunha do que hai. Temos que limpialo para que as bombas poidan funcionar e non inundarse o garaxe. Ata o lugar se achegaron os efectivos de Protección Civil, Policía Local e o Seprona que certificaron que a vertedura non era contaminante. Non é contaminante, é todo producido do subsuelo, do sarso e do óxido que ten as pedras e a terra. É chamativo o color, pero non tóxico non é. Finalmente, o incidente quedou só nun susto xa que a biodiversidade do río non corre perigo.